A xustiza pola man de Rosalía de Castro. Aqueles que ten fama de honrados na vila roubáronme tanta brancura que eu tiña. Botáronme estrume nas galas dun día. A roupa de cote puxeron mentiras. Nin pedra deixaron en donde eu vivira. Sin lar, sin abrigo, morei nas cortiñas. O raso que as lebres dormín nas campillas. Meus fillos, meus anxos que tanto eu quería. Morreron, morreron ca fame que tiña. Quedei deshonrada. Murcharon ma vida. Fixeron un leito de toxos e silvas. E entanto, os raposos de sangue maldita, tranquilos nun leito de rosas dormían. Salvádeme, oh xueces, berrei. Dolería, de min se mofaron. Pendeume a xustiza. Bon Dios, axudaime, berrei, berrei inda. Tan alto que estaba, bon Dios non moira. Entonces, ca loba doente ou ferida, dun salto con rabia, pillei a fogodriña. Rondei pase niño, nas ervas sentía. E a luz escondíase, e a fera dormía, cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma, e as mans estendidas. Dun golpe, dun soio, deixeinos en vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E entonces, entonces, cumpreuse a xustiza. Eu neles e as leixes na man que os ferira. Poema, o tema principal é a xustiza que toma Rosalía sobre os que ferira. Podes este vez amplificado e intensificado por motivos complementarios, como a fama do honrado referíndose aos culpables ou nin pedra deixaran en donde vira para referirse á injustiza. Sabemos que Rosalía é a protagonista porque está, o poema está en primeira persoa e fálanos desde un eu lírico. Os lectores son capaces de relacionar este poema cunha estrutura explicativa conclusiva, xa que durante todo o poema se desenvolve, se explica a injustiza e conclúe coa vinganza de Rosalía. En canto a tonalidade sentimental, pois é unha tonalidade de carraxe e furia, sobre todo pois na metade do poema, cando nos dice entonces que a loba doente ou ferida dun salto con rabia pillei a fouciña, o que fai tamén que logremos establecer aí o clima, polo tanto é un poema anticlimático, no que a forza climática está neses versos, e en canto ao análisis pódese atopar unha literación de S's e R's nas dúas primeiras estrofas, gradación no último verso, e tamén comparacións, sobre todo, pois, cal loba doente. E, para min, este poema pois, é un poema moi interesante, xa que mostra as injustizas que se viven día a día, e tamén, nun segundo plano, mostra a hipocresía da xente. E, a súa vez, sabemos que as injustizas normalmente son a xente cobra as injustizas que fai, pero, moitas veces, a mellor forma de que os verdugos cobren esas injustizas é tomándose a xustiza pola mano.